Son Pablo e estou de cura na zona de Ribadavia, na zona do Ribeiro, en concreto pois na parroquia de Ribadavia e unhos povos do alrededor que forman unha unidade de atención parroquial. Ali estamos dous curas desde hai xa 9 anos traballando en equipo en toda esa zona. En este mundo e coas circunstancias que ten tamén podemos preguntarnos si esta igrexa e os curas seguimos sendo necesarios, seguimos tendo algo que aportar neste momento. Eu coido que sí. Cuando miramos para os primeiros momentos da vida da igrexa, que naceu nun contexto social complicado, aqueles pequenos grupos de persoas que se xuntaban nas casas para compartir a palabra, celebrar a Eucaristía, para tamén ver as necesidades que tiña cada un e axudarse, tratar de que ninguén pasase ningún tipo de penurias, pois hoxe vemos que nas nosas pequenas comunidades podemos vivir algo parecido. Hai pouca xente, tamén ten as súas pobrezas, non de pan e teito como naquel momento, pero sí a veces de compañía, de cariño, e a palabra do Señor sigue dando resposta tamén a estas situacións. Por eso creo que a Igrexa sigue sendo moi necesaria e sigue tendo moito que aportar. E os curas, eu creo que tamén, os curas que en algún momento da historia recente pois fixemos un pouquiño de todo ou fixeron un pouquiño de todo, dende animar social e culturalmente os povos, dende acompañar a xente en situacións complicadas, dende ser a veces incluso pois hasta axentes sociais. Hoxe os curas pois temos que seguir sendo os que acompañamos, os que celebramos os sacramentos e sobre todo os que escoitamos. Quizás nos enseñaron a ser maestros da palabra e hoxe temos que aprender a ser maestros da escoita, aportando lóxicamente esa palabra necesaria e oportuna para as situacións que vive a nosa xente. A presencia do sacerdote da Igrexa no mundo rural sigue sendo unha tarefa apaixoante e sigue sendo tamén un reto para todos nós e, en definitiva, o que lle dá sentido a nosa vida como cregos e como testemuños de Xesucristo neste momento e neste mundo.